mis inicios empecé con 9 años, padexando no club callatudense, en piragüismo, na modalidade de canoa. Nada, desde os 9 anos hasta os 25 aproximado, creo, máis ou menos, estuve en activo. Logo, por temas laborais, horarios, é un pouco máis complexo compaxinar. Intentei continuar, algún ano sí que fixen algunhas probas sobre nacionais, pero bueno, estos 25 anos, tanto en C1, C2 e C4, a nivel nacional estábamos bastante adiante, conseguindo medallas. Bueno, ahora comecé de novo a practicar para canoe, que é a modalidade para personas discapacitadas. Agora, como que hai posibilidad de traballar, pois teño máis tempo, é unha forma de estar distraído, ter a mente despexada, pois volver a entrenar. Home, certo é que co apoio do clube que xa me coñecían e todo, volver a intentar remar, é unha cousa moi parecida ao que se facía antes. No ano 22, bueno, levaba escasos meses remando, salió a posibilidad de remar o Mundial en Ponte de Lima de maratón. Más que nada, a intención era pasar unha mesa de clasificación para saber a categoría que me otorgaban según o tipo de lesión. Bueno, xa que estábamos ali, a mentalidade de competir sempre tal, pois decidimos competir na modalidad, na VL1, que foi a que me otorgaron. Deu esa casualidad que quedei campeón do mundo. Para a tempada 2023 estamos preparando 200, que é a modalidad na que se corren os mundiais de sprint. Nada, hai un selectivo nacional en breves. Hai que establecer un tempo mínimo para poder acudir a mundiales ou europeos ou copas do mundo. Ese é o objetivo para a tempada 2023. Nada, seguiremos, seguiré destendo noticias.